Todos coñecemos a importancia de conservar un xacemento prehistórico, unha calzada romana ou a fachada medieval dunha igrexa, por ser o legado dos nosos antergos. Do mesmo xeito, detrás do nome de calquer lugar, fonte, río ou corredoira, hai un patrimonio cultural que nos leva a saber máis de nós mesmos. Conservar este patrimonio é unha labor que debemos acometer con urxencia e hoxe imos coñecer a algunha desas persoas que xa se puxeron mans á obra. Benvidos a este anaco do mundo chamado Marzoa. Hoxe estamos na parroquia de Marzoa, no concello de Oroso, para ser parte activa da recuperación e difusión da nosa toponimia. E para iso, contamos co compañeiro ideal. Boas, Perico. Hola, Fran. Cóntame, Perico, onde imos? Pois a verdade é que non o teño nada claro. Un veciño faloume de que había aquí dous microtopónimos moi interesantes e a verdade é que a min apetéceme rexistralos na aplicación Galicia Nomeada. Non sei o sitio exacto onde están, pero teño as coordenadas no móvil. O sea que imos á aventura. Imos. Ben. Vale, pois eu polo que entendo aquí polo mapa que me deron, creo que aquilo de alí é a granxa abandonada, o do lado é esta casa. Entón o camiño é este. Por tanto, eu penso que sí. Pois imos. Mira, Fran, Dime. o que temos que buscar Prado Baixo, chamado Freán. Freán é o topónimo que queremos rexistrar. Sí, segundo teño entendido, é unha zona de prados baixa, unha braña, na que aínda se conserva un pozo que antigamente pois os veciños empregaban para lavar a roupa e para regar as súas terras. Eu creo que aquí non é. No, aquí semella que aínda non é. Temos que baixar, me parece. Damos a volta. Veña. Era por alí. Pois aquí é. Home. Por fin chegamos. Esto debía de ser o pozo, non? Sí, tamén polo que teño entendido, chámanlle tamén Pozo de Frián, que supoño que virá polo frío que fai. No, é que vir lavar aquí no seu tempo tiña que ser. Nada, que che parece se subimos o topónimo á aplicación Galicia Nomeada? Era o que tiñamos que facer. Veña. A ver. O que facemos agora é abrir a aplicación e marcamos o punto exacto no que nos atopamos. Va. E dámoslle a engadir un novo topónimo. Ah, amigo. Vamos a poñer Freán barra Frián, porque sí, é coñecido cos dous nomes. Seleccionamos a categoría, augas. Sí, vamos a poñer augas. E na descripción poñemos antigo Antigo pozo para pozo barra lavadoiro. Vale. Doiro. Lavadoiro. Freán. Aí está. Segundo teño entendido, aquí viñan as mulleres a lavar a roupa e despois marchaban con ela posta na cabeza. Empapada? Non, nun caldeiro de zinc. Vale. E aí estaría. Bueno, pois imos por outro. Veña, Veña. vamos ao seguinte. Vamos. Que, ti ves algo por aí? Eu entendo que está máis ou menos como a uns 200, 300 metros de aquí, pero claro, está todo moi cuberto, non consigo ver nada. A ver, está complicada a cousa. Moito. Non ves, eu creo que pode ser Sí, pode por ser aí. por aí. Pero claro, para pasar por aquí andando é imposible neste momento. Sí, hai moito toxo. Aí. Este é un dos atrancos que podemos atopar á hora de buscar algo tan específico, porque que viñamos buscar aquí, Perico? Pois aquí viñamos buscar o coto do lobo. Coto nesta zona significa mámoa ou medorra, e do lobo pois fai alusión a este animal, que era moi abundante nestas terras. Deste xeito, o que facía o lobo era situarse riba da mámoa, da medorra, para facer un control da zona. Claro, porque lembremos que a mámoa é unha elevación de terreo, non, que tiña debaixo un dolmen, eses monumentos prehistóricos, entón claro, como era elevado, colocábanse enriba. Colocábanse enriba e iso permitíalles pois vixiar, pois buscar o que eles precisaban. Pois eu creo que aínda así podemos traballar un pouco. Sí, eu penso que a podemos colocar de xeito manual, non? Vale. Situalo na propia aplicación Galicia Nomeada. Vale. E recordarlle á xente que se vén por aquí pode desbrozar un pouco e así <laughs> podemos acceder ben ao Coto do Lobo. A ver. Iso sería o propio. Unha vez que identificamos os lugares e subimos os seus nomes á aplicación Galicia Nomeada, é o momento de que os expertos, os lingüistas, poñan todo en orde. Boas, Vicente. Que tal? Home, Fran, que tal? Que tal? Que? Mira estiven en Marzoa, no Concello de Oroso, e enviei á aplicación un par de topónimos, a ver se me podes Que ben. axudar, porque quero saber como é o proceso. Pois nada, miramos a ver si chegaron. Ben, mira, esta é a parte da aplicación que temos os revisores, non? E aquí é onde van quedando registrados os topónimos que nos van entrando cada día. Ves que, pois, hoxe, efectivamente... Mira, un de Oroso e outro de Ordes, que está xusto no Concello de Ordes. Entraron os dous topónimos que metiche ti. Xa ves aí, Freán e o Coto do Lobo. Moi ben. Entón, vamos a validarchos, vamos a revisarchos e correxirchos. Validalo, espero que estea ben, eh. Fuche ata alí e todo. Claro, bueno, máis ou menos, é que mira, aí tivemos problemas, entón púxenche aí posdata, vir coa desbrozadora, porque para chegar había moita xesta, moito toxo, e non ia preparado eu. Sí, hai que saír con desbrozadora Verdad? para ir ao monte, Sí. E con unhas boas catiuscas. Sí. A persoa que te informou deste topónimo utilizou o artigo co Coto do Lobo, diría, estamos no Coto do Lobo, vou ao Coto do Lobo. Vale, pois entón esa é a primeira cousa que lle imos corrixir, que lle imos engadir. Ben, o Coto do Lobo, aí xa está, transcrito fonéticamente, con o pechado e lobo tamén con o pechado. Isto que é? É un penedo? É un... No, isto, polo que me explicaron alí, é unha antiga mámoa que había alí, que ahora xa está rebaixada, pero bueno, era unha mámoa que en teoría tiña un dolmen debaixo, onde se subían os lobos para controlar e vixiar toda a contorna. Toda a Entón, por contorna. iso dicían Moi o ben. Coto do Lobo. Vale, pois entonces, tratándose dunha mámoa, é un resto arqueolóxico, non? Vale. Imos escoller entidades humanas, sí? Despois, elementos de interese cultural, que, pois, ao ser unha mámoa, e dentro dos elementos de interese cultural temos resto arqueolóxico, castro, mámoa, arca. Poderían ser castros, petróglifos e demais. Efectivamente. Pero bueno, dentro das categorías poderíamos tamén ter pontes, pois non sei, Pois pazos, mira, de todo. Pois mira, fíxate as que hai aquí. Lavadoiros, temos muiños, claro, pazos, hórreos, pontes históricas, edificios relixiosos, cruceiros, castelos, ata o campo da festa. Ata o campo da festa. É moi importante, moi importante. Moi importante. Así xa estaría o topónimo perfecto validado, vale. Pero se lle engadises a próxima vez un audio co informante pronunciando o topónimo sería maravilloso. E si sacases unha foto da mámoa, aínda máis maravilloso, e a subises a plataforma. Pero entón a próxima vez teño que ir ca desbrozadora para poder traerche a foto. <laughs> Si non é imposible. Hoxe participamos desta labor colectiva que é a conservación da toponimia. Hoxe fomos nós, pero mañán podedes ser vós. Xa sabedes, animádevos.